A proposta formulada polos concellos de Ribeira e Portodosón o pasado mes de abril, a través da firma dun convenio de colaboración asinada polos seus respectivos alcaldes, ven de recibir o visto bo da Xunta de Galicia. Neste caso, Taume 8 incluirá dúas especialidades, que serían cociña e confección e montaxe de artes e aparellos. En total contará con 20 alumnos traballadores participantes e terá unha duración dun ano. E a verdade que moi agradecidos e moi contentos e espero que sea un pouco tamén a mesma línea que tiveron os outros obradoiros, que sempre foi positivo, non? Na especialidade de cociña está contemplada a participación de 12 alumnos de ambas localidades, tendo a Escola Municipal de Hostalería de Ribeira, situada no segundo andar do edificio do Mercado de Abastos, a súa aula de formación. En canto a outra das especialidades da nova Escola Taller Conxunta, a de confección e montaxe de artes e aparellos, prevese a participación de 8 alumnos, e a súa aula de formación estará situada no Peirao de Portodosón. Nos dous casos trataríase de especialidades formativas cunha alta demanda. Un pouco de todo o que se fai nas escolas Obradoiro, pois tamén abrille unha porta a esta xente que moitas veces non ten oportunidade, e digo sempre que o aproveite, non? E ademais este ano temos un obradoiro que é o tema de redeiras, que é a formación, que tamén é unha salida moi boa, que tamén aquí tamén a través do Concello de Portodosón fixemos varios cursos para que se poderan sacar a titulación e poder estar cotizando e estar aseguradas e o día de mañá ter unha pensión.